Hola a todos, qué maravilla poder encontrarnos neste alalá especial de Noite de Nadal. Veixo vos a todos guapísimos e con cara de fartura. Seguro que moitos de vos se botastes algunha panxoliña. É normal, Porque o Nadal é unha etapa especialmente rica en tradicións musicais. De feito, dende uns días antes de Noiteboa ata despois de Reis prodúcese o que se chama ciclo de Nadal. Hoxe propoñémosvos facer un percorrido por ese ciclo e ir parándonos nas músicas, nos bailes e nas cancións propias de cada data. E ímolo facer desde o sur da provincia de Pontevedra. Porque por aquí, por Tui, Rebordáns, Guláns, Coruxo, as manifestacións de Nadal son fermosísimas. A xente antes e agora tamén o fai xuntabas en grupos chamados bandos ou ranchos. E saían polas noites a cantar e a bailar polos lugares, polas parroquias. Teñen danzas de citas, de arpos, de paus, con castañetas, teñen xaneiras, manueles, epifanías, imos ter de todo. E para non perdernos, imos necesitar a colaboración dun amigo, Xerardo Santomé, que leva moitos anos investigando e recuperando todo este tipo de tradicións. Así que temos de todo, estamos todos, podemos empezar este alalá especial de Nadal. Benvidos. O tempo converte os costumes en tradicións, e as xentes daqui de Tui e das parroquias cercanas das dúas beiras do Miño tiñan o costume de celebrar o Nadal con cantos e bailes. Nalgúns lugares esas tradicións foronse perdendo, noutros siguen vivas, pero os máis bellos aínda lembran o divertido que era xuntarse para percorrer as casas dos veciños que os convidaban a beber e a comer ou lle daban o aguinaldo. Daquela todo se apreciaba e todo se agradecía. Iso sí, para xuntar algúns cartos que axudasen a levar mellor as necesidades que tiñan moitas familias, había que sair da aldea, percorrer moitos quilómetros a pé e ir parando para cantar e bailar en cada parroquia. Era habitual que xa desde moi cativos entrasen neses grupos chamados bandos ou ranchos de reis. Así, o Nadal era unha festa para todos, claro, pero para algúns era tamén un xeito de asegurar o sustento de algunhas semanas. Todo formaba parte desa tradición que, por certo, ia adaptándose a cada festa, porque non se cantan as mesmas cousas na Noite Boa e no Nadal que no Ano Novo ou en Reis. Todo ten o seu porqué e o seu momento. Bueno, que maravilla poder estar esta noite de Nadal contigo. Cantas cousas tendes aquí nesta zona en Nadal, non? Cantas manifestacións distintas, cantas tradicións musicais distintas. Por qué? Por qué tanta riqueza musical en esta zona, nesta época? Non sei, isto vende atrás, non só é aquí nesta zona, non? Galicia inteira está rodeada e está chea pretóricamente de manifestacións de Nadal, non solamente folclóricas, sino hai costumbres, mitos, lendas de todo tipo, non? E na zona, fundamentalmente, porque a zona, bueno, unha zona fronteriza con Portugal, no cal sempre está presente esa influencia. E logo, bueno, pues, supoño que ser tamén formar un pouco parte da costa tamén influye, non? E a verdade que hai cantidad de manifestacións moi interesantes, non? Hai diferentes tipos de cantos. Básicamente se poden cantar panxoliñas, non? Que, por decir dunha maneira, son cantos donde o que canta expresa o súbilo hacia o neno ou hacia o nacimento. Iso que distingue unha panxoliña. Básicamente. Que os que non sabemos costanos moitos distinguir unha panxoliña dunha xaneira, dun Nadal. O Nadal trata sobre todo do camiño da peregrinación que fixo a Virxe en San Xosé para encontrar sitio donde unha cousa onde parir, non? Conta esa historia, un Nadal conta esa historia. Exacto. E unha panxoliña sería cando ti lle cantas da unha maneira para adorar. Exacto. Por así decirlo, que ti cantas o xúbilo co que vas a facer un camiño ou estás diante do neno e cantas eso de vamos todos, tocamos a gaita, ¿no? Pasámolo ben, que bonito o neno. Ajá. ¿No? E isto sería, digamos, a primeira parte do ciclo, panxoliñas e os Nadales, de Noiteboa e de Nadal. O que imos escoitar agora é un canto de Nadal interpretado por un rancho familiar. Por un rancho familiar, que é unha expresión moi característica. Sí. A ver, explícanos eso, para que a xente se entere de que é iso que imos escoitar. Teño que decir que de todo o que falo, teño moita pasión. E podo decir que teño certa amistad con todos. ¿No? Porque foron moitos anos que estuven con eles e que tuveron a ben descubrirme algo que eu non sabía que estaba tan perto da casa. E esta familia era unha familia natural de Salvaterra, que ali eran conocidos como os da Obra. Tien unha costume familiar que foron levando paulatinamente moi centrada no Nadal. E son eles os que van a facer isto. Oi, a mí estaba despertando a curiosidade. Quero oírlos, pero pois quero falar con eles, Falaremos. Eles son os da Obra. Adoremos, pois, ao niño dándole mis parabienes. Pareció un jardín de flores cubierto
mundo de carabeles. San José y la Virgen pura salieron de Nazarea a pagar tributos cesos a la ciudad de Belea. Fue a casa de un amigo, San José pidió posada, y él con grandes esperanzas, el bruto se lo negaba. Dijo el pariente, si buscas posada donde parar, vete al campo de ciudad y allí se hallará un portal. Al llegar al portal, la Virgen hizo oración y al punto José, al ver la Virgen, le llamó Doña Princesa. Tener tan buenos palacios y estar en esta pobreza. La Virgen le contestó toda llena de humildad, pues el así, su querer lo complazca. Ángeles y serafines al punto al portal bajaron y con músicas muy suaves al niño Dios adoraron. A los dueños de esta casa, Dios le dé salud y vida, trigo para todo el año y la gloria bien cumplida. De la palma nació la rama, de la es un privilegio porque no siempre tienes esta posibilidad, ¿no? Sobre todo un día tan señalado, claro. Esta posibilidad de enfocar esto, cantar como si fueras un miembro más de la familia, porque venía a sustituir a un hermano. Entonces, pues bueno, para mí eso es un buen regalo de Navarra. Pues sí, ti aprendeches dos de ahora, y os de ahora de quién aprenderon, Herminio? De los propios de ahora, porque ya pensaba... me contestó Carne, esta Carne. Sí. Ya meus abuelos ya iban las danzas de Reis. Luego quedó miña mai. Y eran cinco hermanos, pero la única que se con la tradición fue mi nai, que era cabecilla de todo, de trajes, de cantos, de bailes y de todo. ¿Y de dónde vos vengo? Porque yo no me muy curioso, es de Aura. ¿De dónde venís? Pues, de Aura, mi abuelo tenía tienda que era de todo. Entonces, no piso, que era de madera, tenía un buraco, feito una especie de caixa fuerte oculta, ¿no? Un hermano había emigrado a Argentina, cuando vivo, pues de aquellas traían ouro, que eran las onzas de ouro. Pues debías agarrar, pensaron que as tiña meu abuelo na tienda. Entonces entraron ya a robar
Entonces os comentarios de entraron yo Clemente da Oura, entraron yo Clemente da Oura, o Clemente da Oura, e daí ven os da Oura. O que si sí, erades unha familia de artistas. Sí, sí, todo, no, eso sí, todo. Eso sí. Ti cando foi a primeira vez que actuaches en público, Armeña? En, pois con 4 anos, 5 anos. Con cantos anos empezaba a ver? No, sí, de mira, cando foi desto? Isto fixo a nai de... Fixo, miña nai. Dos da Oura? Sí. Asunción, doña Asunción. Asunción da Oura, exactamente. Sí. E isto fixo pa min cando eu tiña 7 anos. Date de conta. Bueno, que... Pero con 7 anos xa salín a danza e ao campo. É que eu levaba unha sangue, xa de moi de pequeniños, xa, por exemplo, na fecha de hoxe, que o 25, pois xa empezábamos a salir, pois, unha semana casi antes. Sí. De pueblo en pueblo, de bar en bar, o sea, pero a ensayar empezábamos como dous meses e medio antes. Ensayando as cancións, os bailes, porque antes do baile dos arcos había unha danza de castañuelas, que os arcos levábanse por aquí, en estilo bandolera. Primeiro bailábase a danza das castañuelas e despois, ao terminar o baile das castañuelas, quitábamos os arcos para facer a danza dos arcos. Estes eran os arcos e os traxes dos que nos falaba Herminio. Sabedes que, male a ser 12 irmáns, todos iban perfectamente ataviados. Os traxes facía a súa nai, Asunción, unha muller increíble que ademais era costureira da Garda Civil. Eran os que levaban polas aldeas durante as case 3 semanas que pasaban cantando e bailando sen parar. Os mesmos traxes que agora copiaron os mozos da Buxaina, de Coruxo, para poder seguir interpretando esta fermosa danza de arcos. Thank you.
A danza de arcos bailas en case toda a zona. Estes rapaces de Pesqueiras, por exemplo, aprenderon a de dous homes que recuperaron o rancho de Reis na parroquia de Salvaterra, Manolo Cajabicho e Antonio Colacao, dous festeiros empedernidos que igual gozan do entroido que do Nadal. Vos que tomades o día de Nadal, así, miñeño? Bueno, nos bebemos como tomamos do noso, do que collimos nos, pois, unha bodega, sacámosle... Un miñeño para a beira do lume. Pois xa vamos tirar das orellas por estar pasando a noite de Nadal aquí, Cuidado coas orellas. Como recordades os Nadales de cando vos erades máis novos? Y... Falamos do, da, de Noiteboa e de Nadal, O dilo día de Nochebuena, da Noiteboa. E xuntábamos todos aquí en el pan e íbamos, facíamos unha festa. Íbamos todos tocar, bailar, beber e facíamos todas esas cosas. É dicir, que o día de Noiteboa se celebraba a familia? Sí, sí, despois. Sí, pero despois de cenar. Despois de cenar. Ah, cando xa estaba de Cabrera. Os partiños e tal. Sí. Antonio, contame como era eso. Noso fin do día de Nadal, a noite boa, era toda a noite en vela, cando, antes de casarme, era toda a noite en vela. Entonces tiñamos unha leira grande como esta, na cocina do meu pai, e ali había un cañoto de carballo, era un cañoto que había que botar entre dous para arriba do coro, e aquilo estaba ardendo toda a noite. Claro. E aí veña a xerra de mim, e veña o pulpo, e veña o bacalao, e veña a comer, e beber, e hasta despois... Pulpo e bacalao, como sí. Era despois viña o meu hermano, que tocaba a gaita, porque ela ainda non. Tocaba a gaita, xintaban ali unhas pandaretas, e minhas hermanas e tal, empezaban a broma ali, a bailar. Despois collías aquela pandilla, o mellor 20, ou 30, ou 40, e marchabas polo camiño a outra casa, e a outra casa, e a outra casa. E a outra casa, hasta que era máis seco, as 8 da mañá ou as 9 da mañá. Iso era noite boa. Noite boa, amanecendo. E Reis, que pasaba? Bueno, despois, o fin de ano... Ah, o fin de ano facíades outra. Facía outra. Volvías a salir outra vez. O que falei eu antes. Íbamos, facíamos a mesma broma, íbamos para ali, xuntábamos todos, a miña mãe. E que cantabades? Que cantabades? Cantar e ali xuntábamos cada 3 ou 4 gaitas. E cantar non, non se cantaba. Cantar pouco. Bueno, cantar cantábase unha canción así, eu ainda sei dunha... A ver, dima. Canta, non? Había unha liga que cantaba moito que dicía... Sete cuncas de papas de millo unha vella comeu, reventou o cordón do xustillo de tanto que encheu. Tiña fame e ainda reconcou, fixo como foguete no aire que ao fin estoupou. Pum! Dame viño, dame viño, dame viño, unha e agua non xa podo ver. Sonche desta condición, sonche desta condición, e con ela che de morrer. Pois probablemente todo isto ten que ver moito coa festa do solsticio, de inverno. E iso dá lugar a cousas como as que conta Antonio Colacao e Manolo Cajabicho dese carballo enorme que se pon na lareira. Ese é un tizón de Nadal, eso é como volver a renovar todo o ciclo, non? E a verdade que hai cantidad de manifestacións moi interesantes, non? En canto a formacións, hai unha formación típica por toda a Galicia, incluso por Portugal, que seríamos que nos conoceríamos como bandos. Bandos é un grupo de xente que se reúne con música e vai a cantar. Hai unha formación moito máis reciente, non tan anterga como un bando, que son as rondallas de Reis. E basicamente teñen a súa expresión na zona de Vigo. Son as rondallas onde se xuntan músicos, grupos de baile e o que fan é desfilar con bandeiras. É unha manifestación de rúa e logo estarían o rancho de Reis. É dicir, serían bandos, rondallas e ranchos. Os ranchos, na miña consideración, é o máis completo. A parte de desfilar, porque desfila, que fai procesións, vai cantar, a mesma estrutura dun bando, pero encima ten unhas danzas características propias. Non? Dependendo xeográficamente, había outras dúas distincións, que eran os ranchos de blanco e os ranchos de pantalón curto. Esta nomenclatura eu aprendí en Angulans, un día de San Xián, a festividade de San Xián, que é o domingo despois de Reis. E ali contaban os vellos que ali se xuntaban, pues, a veces, hasta 30 ranchos de Reis. E se diferenciaban na vestimenta. Pois segundo a vestimenta, hai ranchos os que se lle chama de pantalón corto e nos que a cor dominante é o vermello, e outros que se coñecen como ranchos de blanco, como a este de Gulans.
sino que vimos danzas, oímos algún Nadal, alguna panxoliña. Creo que podemos falar xa da segunda parte dese ciclo de Nadal que falábamos ao principio. Sí. Que se iniciaría cando? Cando iniciamos? Home, hai unha data aí intermedia un pouco especial que se deixou de celebrar tal cual, que é o que hoxe, o 28 de decembro, que se coñece como Santos Inocentes. Realmente a costume tradicional era que era o día onde os rapaces facían trasnadas, ¿no? Sí. As carracas típicas que se acaban en Cuaresma volvían a sacar, cuida trasnada. E logo xa a noite máis musical, por así decirlo, do ano, onde máis variedade hai é na noite do día 1 de xaneiro. Dice aí esa noite, no que son os aninovos, aí hai desde cantos de aninovo, que é para desesar a xente a entrada de ano, desde manueles, que se van a casa dos que se chaman Manuel, todo é para pedirlle viño e aguinaldo, non? Sí. E a partir de aí, pues, bueno, hai un ciclo un poquinho máis prolongado, que son as xaneiras, que incluso... Iba a preguntar eu, claro, de xaneiro, xaneiras, supoñeo sí. Que tiñe que ser nesa época. Sí, bueno, hai unha... A xaneiras é un canto que se dá moito en Galicia e tamén no norte, na parte norte de Portugal. A diferencia está en que na parte norte de Portugal cantan durante todo o mes de xaneiro. Van esta misma historia de pedir o aguinaldo, cantar en bandos, uh-huh. Pero aí xa mezclan todo tipo de cantos. E aquí? Aquí no, aquí a xaneiras quizás é un pouco máis o canto máis paganizado, máis pagano, ¿no? Porque realmente se utiliza para pedir exclusivamente o chourizo, o viño, as castañas... Ai, eso gusta, me canta un cachiño. Bueno, teño aí unha que aprendí da señora María de Pesqueiras, a señora moi simpática, e, bueno, vou intentar cantala, ¿eh? Ajá. Vale, canto solo un trociño, porque é bastante largo. Que cantas así... No, teño aquí un pandeiro. Tiñolo a cantar. Estaba aí un que boa falta fai, que tiño sí, fai. Sí. Bueno, vamos a ver que tal me sale. Normalmente decían que se podía acompañar de algún instrumento, pero bueno, a mí me parece que na zona na que estamos este é un instrumento fundamental que ademais está un pouco denostado, esquecido. ¿No? Non nos olvidemos que é o único instrumento de percusión no mundo de dous pelexos que é cadrado. Boa definición, dous pelexos definición. Que é cadrado. Sí, sí. Reivindicado exacto. O bandeiro. Vamos coa xaneira. Vamos coa xaneira. Alegría y alegría, por ahí ven Santa María, muy hermosa y muy cardía, con seu fillo que no vía. Arrimouse aquel outeiro, chamó polo Viboreiro, Viboreiro enganado, e vistes por aquí o niño, este niño no he visto, niño da Virgen María. Que pasa a noite e o día. Dixo que tendes, dixo non dades, as castañas do cañizo, o viñiño do tonele, o panciño do canastrele, pras mociñas das xaneiras, corta larguiño, corta largote, non me corte de lo dedo mi mote. Dedo que? Meimote. É cal é o dedo meimote? O meimote é o pequeno. Ah. E se decía aquilo, como dice a letra, que se tiñan que cortar algo para darlle, que non lle cortaran o dedo, claro. Amigo. Que cortaran o había que comer. Con coidadiño. Esa era unha xaneira. Sí, exacto. Pois pues, xa apostos podían facer un Manuel, non? Bueno, os manueles teñen aquela, como dixemos, de ir a cantar os manueles para pedirlle calquer cousa, non? Entón, nos lugares onde había un manuel, unha casa, pois pues, iba a cantar. Hai unha copla que é moi moi conocida, ademais, porque... É das poucas que incluyen tamén a señora da casa. É moi cortiño e se pode cantar con calquer melodía, non? Este caso é unha melodía que eu aprendín en Rabuñade, en Santiago de Oliveira. Moi ben, vale. Pois para todos os manuales adiantámonos un pouquiño, pero bueno. Pero bueno, para eles, vale. Esta casa falladiña de papel. Moitos anos nela vivan a Maruxa e o Manuel. A Maruxa e o Manuel, ai la lelo, ai la la la. Despois das xaneiras dos manueles, aínda sigue vendo outro tipo de cancións que serían as epifanías. As epifanías. As epifanías farían referencia a que? Son as de reis. As propias de reis. O canto de epifanía canta sobre todo a orden do rei Herodes, os tres reis magos que veñen a buscar e a localizar o neno Xesús. Entonces, pues bueno, aí hai neses tipo de cantos, son uns cantos moi potentes, realmente moi potentes, e te vou dicir que é un canto que se dá en todos os lados. As variantes están no acompañamento e na melodía, ¿no? Uh-huh.
E, sobre todo, un pouco, está tamén a forma de pedir a licencia, que é un tema tamén moi característico destos, de Epifanía e dos cantos da Noite de Reis, non? Aquí está. Esta estrofa pedíase a licencia, é dicir, o permiso para cantar á porta dunha casa, así que este é o momento no que habría que dicir se poden seguir ou non. Pero a verdade é que a estes mozos que recuperaron a parroquia de Rebordáns a tradición de ir cantar os reis desde hai 8 anos, ninguén lles dixo nunca que non. Todo o contrario, sempre son ben recibidos e, sobre todo, os maiores, encántalles ver como os máis novos se divirten como facían eles. Por iso, tamén, seguindo a tradición, os das casas ofrecenlles doces, viño e algúns cartos para axudar a manter a escola na que os rapaces recuperan estas e outras tradicións. En Reis salíades por rancho? ¿No? En Reis salíamos en todos os días. Cantos edades, máis ou menos? Des. En total, o sea, 4 danzantes, unha reiniña que levaba o pau. Unha reiniña que levaba o pau? Levaba o pau para cintas, unha nena pequena de 7, 8 anos, 9 anos. Ajá. E salíamos por Pintareas, por un lado, por outro. Eu era o que pasaba... A música o da bolsa. A bolsa, parte, sí. Pedíades... Sí, era para os rapaces. A voluntad. En que se gastaba no vestuario? Gastabase no vestuario e había que pagar o feiteiro. Como era o vestuario? Como era? O vestuario era pantalón rojo, corto, camisa blanca, banda española, hombreras dos lazos de gallega. Foi unha chea de cadenas de ouro, de ouro, parecía ouro. Era sempre a mesma ropa? Sí, sí, sempre o mesmo vestuario. De cando recordades vos que empezaste a facer eso? De onde viña? A quen viste bueno, facer? Eu acordo a miña abuela xa con tantos. Pois meu pai xa foi. Pois fui meu. Eu nunca a primeira vez que fui tiña de 15, 16 anos. Recórdala. E por que te acordas? É que teño unha foto de día que eu tenho. E que recordas aquela primeira noite que se dices? Chivou tantas cousas. Aquilo temblaba un con medo que lobaba porque era a primeira vez, pensaba que era outra cousa. Tu salirá ben, salirá mal. Tensión do artista. Depois marchamos para arriba nada. No tren. Sí, no tren. Cantaron todo o camiño. E fixeron os cartos para o viaxe. Tengo historia, sí. Claro. Ibades cantando e pedindo. Claro, cantaba, pedía, e un outro ia pasando a bandeja, os outros a cantar. Ti que facías? Tocabas ou bailabas? Eu, cando era no de rapaz, iba para as cadencias, andaba con eles, pero non facía nada. Axudaba a levar as trangañadas, sentaba de carrexión. Despois, cando me casei, que entonces fundamos os nosos, en Pesqueiras, o máis... O cura foi o culpable. E o cura foi o culpable, o cura de Intianza. E dixe, coño, non podedes facer un rancho de reis, que a mí gustanme moito e tal, incluso nos deixou a bodega para ensaiar ali do baixo. Empezamos. Bueno, estuvestelo facendo durante moitos anos, non? Fixémolo 27 anos. E que vos parece as versións que fan das danzas os rapaces novos agora? Os de Coruxo ben. Imos ver entón esa danza de fitas que foi recollida de Antonio Colacao e de Manolo Cojadicho. Moitas gracias, cobaleiros. E pa casa, que vos van tirar as orellas. Thank you.
Vedes é o rancho de Reis de Río Frío, no concello de Mondariz. Se vos fixades, os danzantes bailan mirando cara a santa, sen darlle as costas. Esa é unha característica dos bailes de procesión que fan estas agrupacións. Pero os ranchos de Reis, como nos decía Xerardo, son as formacións máis completas de cantasá en estas datas. E ademais de danzas de procesións, fan cantos de gaiteiros, desfiles, danzas de castañetas, de fitas, de paus... E o máis curioso é que só existen aquí, nas marxes do río Tea, ata que desemboca no Miño e alí ata Tui. A orixe de todas estas tradicións segue sendo un misterio. Nin os máis vellos acordan cando empezaron. E que me dicides dos gorros, a que son curiosos? Pois precisamente polo xeito de ir vestidos os homes e polos abalorios que levan, hai quen di que estes bailes son de orixe indiana. Outros, en cambio, opinan que se parecen máis ás danzas gremiais que se facían en Centro Europa na honra de algúns santos. En Gulans tampouco perden nunca a tradición. Hai anos, o día de San Xulián, durante as festas da parroquia, chegaban ata aquí ranchos de toda a redonda para honralo. E un pouquiño tamén para ver quen o facía mellor, claro. Agora fixadevos nestas mozas e quedadevos cas súas caras. Comprobaredes que anos despois aí seguen, bailando, porque para elas a festa non é festa, senón van co rancho diante do santo. Marisol e Nieves son de Gulans. En Gulans, si hai unha paixón, é bailar. Bailar na época... O rancho de Reis. O rancho de Reis. Es... Dime, Lala, claro, o resto do ano non se baila. Hombre, sí, que somos moi bailarins, eh? Sí, pero non, normalmente solo é... No, na vosa parroquia sí que é un sitio no que non se perdeu nunca a tradición. No. O que se pensa é que durante a ditadura, por algún motivo, pues, en un principio non estaba ben visto que foran as mulleres. Non iban solo nenos, chicos e tal. E despois empezaron a ir as mulleres e puxeron o traxe que, en realidad, eu creo que o tiñan, por lo que máis ou menos tiño o traxe, que era un pouco que poñía a época e era o traxe encarnado, pero as fotos que era un traxe encarnado. Encarnado, traxe típico galego, o sea, o típico, sí. Típico. Nas fotos que temos de antes da guerra, levan traxe blanco, ese é o motivo polo que queríamos volver a recuperar o traxe blanco. Salíades a noite do 5? Non, si. Sí. Bueno, o día da novella tamén. O día da novella tamén salíamos. Despois de cenar. E se vindo para atrás, igual salía deste mesmo día de Nadal. O día de Nadal, non moito, era... No. Antigamente creo que sí, antigamente no? Sí. En Gulans salían desde principio de decembro ata... No, marchaban. Sí, marchaban de Gulans. Sí, porque iban por moitos concellos. Tiñan que sacar un permiso nos concellos para que lle deixaran bailar e bailaban polas calles, nas cafeterías e nos sitios que había. E xuntaban cartos. O sea, marchaban a principios de decembro e non volvían ata o día 7 de xaneiro, sí, non? Que o día do patrón era o día que había que xuntarse de todos. E claro, o Nadal en Gulans dura máis, claro. Porque dura como mínimo un día máis. un día máis. Thank you.
que tiñades vos, eu creo que única, de pedir o aguinaldo. Nos botábamos ya a picada. Si otras siestas cubramos, señores, nuestras pañueletas. E a xente, pois, con vergonza o xinelo, pois iba botando unha peseta, dous reales, bueno. E donde eran máis xenerosos? Nas vilas máis pequenas? Nas aldeas? Nas aldeas, máis ben, che daban tamén, che botaban. Pero máis ben te invitaban a pasteles, a comida e tal. Porque nos verdaderamente non pagábamos unha comida. Meu pai nunca pagou unha comida nesas, Ah, non? Non, non, non. Chegábamos a hora de comer, ai, o primeiro que tiñamos que cantar e bailar con aquelas fogueiras de lume e tal. E viña, ara, va, sentemos aquí, viña. Comeamos como... Como pepes. Como pepes, de todo. E por parte. Porque despois, como iba coa gaita, bueno, toda aquela, os veciños oían. Entonces, en oír a donde estábamos cantando, xa esa piña tomaba xente. Sí, e despois iba a xente, íbamos, así como íbamos de casa en casa, a xente viña detrás nosa. O sea que ao final, pois, traíamos detrás unha cuadrilla, ao mellor de 30 ou 40 personas detrás nosa. O sea, que vos o concepto que ten desde das datas de Nadal é completamente distinto ao do resto. Eu creo que sí. Eu penso que sí. O día de Noiteboa que facíades? Pois, o día de Noiteboa cenábamos na casa, e despois de cenar na casa, a tradición era ir pola casa, por todo o pueblo, de casa en casa, cantando, pero aí non se, xa non se cobraba. Aí non se cobraba. Aí, o sea, non se cobraba. Non se pedía. Non se pedía, non se pedía. Non? Entón, pois, era a tradición de casa en casa, por todo Salvatierra, pois, ir cantando os reis, as cancións. Que cenabades? Bueno, aquelas cenas non eran como as de ahora. O marisco non se miraba. Pero se comía unha postiña de bacalao con verdura de que se cosechaba na casa. E o pulpo, por exemplo, o pulpo na casa de Noiteboa, se non había o pulpo, non era Noiteboa. O pulpo. Hasta meu pai coía a miña nai compraba aqueles pulpos grandes e os abría e os desecaba. E despois o pulpo seco, sabes que rico é? Riquísimo. E despois entonces de postre, miña nai facía uns dulces que lle chamaban borrachas. Borrachas, bueno, facía a borracha de viño, as borrachas de leite, ou sea, esas tostadas de leite, despois facía unhas chulas. Pois tiña que fritir unhas cuantas horas, no, para 12, ¿eh? Unhas atañadas de chulas debía facer. Pero co día de noite boa, xa desde a mañá se cociñaba hasta a noite. Claro, digo, porque facer esas cousas para 12 rapaces, claro. Pero debe ser divertido tamén, non? Eu quero que fagades, que pensedes así cada un para dentro e me digades que é o máis bonito que recordates desa época, daquel rancho, daqueles Nadales, andando por os camiños e polas aldeas, Herminio? A harmonía, a solidaridade da xente, que todo mundo se solidarizaba con nós. E o máis duro, Carmen? O mar duro cando chovía, cando facía frío. Nos, aunque fixera ben frío, nunca tiñamos frío. Porque como cantábamos, despois bailábamos, e isto de bailar, entrábamos en calor. Sí, bueno, pero mal era cando chovía. E ao mellor, empapadas de agua, había que andar. Porque sí, de miña nai, nos levábamos para agua, nos levaba despois de cantar e bailar, nos chaquetiños para poñer por riba. Pero sabes que no inverno, cando chove e cando fai frío, non era suficiente. E collamos cada catarrera que mandaba carga, pero había que tirar adiante. Cuando te abren de malo, toda la gente dormía aquella. Aquella gente decía.
¿Esto que cantastes qué era? Este o Cantar de Reis de Rebordón foi recollido a personas maiores da nosa parroquia. A verdad que vos queda moi bonito, é así como un desafío a dous bandos, non? Sí, porque ademais tamén hai que descansar. Ai, é porque hai que descansar. Sí. Claro, que cantades moi alto, non? E moi potente, sí, todo. Sí, aparte son, recorremos moitas casas e cansa. Na parroquia de Rebordáns había moita tradición, non? De cantar, sí, o Nadal, sí, de cantar os Reis. Mm-hmm. Os maiores, iso din, nos non nos recordamos, pois xa non da nosa xeración. Pero estamos falando de aí 40 anos para atrás, era moi normal, o sea, había varios grupos que salían, recorríanse todos os barrios, era unha noite que estabase sin dormir. Estabase sin dormir toda a noite. Iso dice. Ahora tamén, pero por outras cuestións. E que vos din os maiores, que o facedes ben ou non? Os maiores sempre din que o faz ben. Calles así a babiña, claro, cando vos oen e tal. Despois xa, que sexa verdade ou non. Non ven ningún que diga, que non era así exactamente. Ah, bueno, nese sentido sí, sempre era, pero bueno. A xente maior tamén, o que importa é que se siga recollendo. Que seguro que están encantados, porque sabes que quen di que a xente nova xa non vos interesades por estas cousas. De feito, hai sitios nos que se perdeu. Sí, pero bueno, nos pasámoslo moi ben. Madre a la puerta está un niño más hermoso que un sol bello diciendo que tiene frío, el pobrecito este en cuero, se tiene frío que entre se calientará, aunque en esta patria no hay caridad, entra el niño y se calienta. Y mientras se calentaba, la señora le pregunta de qué pueblo y de qué patria. El niño contestó, nacido en Belea, mi padre del cielo, mi madre también. Le hacen la cama al niño con dulzura y gran primor. No se moleste, señora, para mí basta un rincón. Mi cama es el suelo desde que nací, y hasta en que cruz muera ha de ser así. Por la mañana temprano el niño se levantó y le dice a la señora, señora, quede con Dios, no te vayas niño que nevando está, hace mucho frío, te puedes helar. El niño responde, no me lo no. Soy hijo de Dios, de la palma nació la rama, de la rama nació la flor, de la flor nació la Virgen, de la Virgen redentora, por la media. E a mí estaba despertando a curiosidade. Quero oírlos, pero pois quero falar con eles, Falaremos. Eles son os da hora. Adoremos, pois, ao niño, dándole mis parabienes.
flores, cubierto de carabeles. San José y la Virgen pura salieron de Nazarea a pagar tributos cesos a la ciudad de Belea. Fue a casa de un amigo, San José pidió posada, y él con grandes esperanzas, el bruto se lo negaba. Dijo el pariente, si buscas posada donde parar, vete al campo de ciudad y allí se hallará un portal. Al llegar al portal, la Virgen hizo oración. La posta también influye, ¿no? Y la verdad que hay cantidad de manifestaciones muy interesantes, ¿no? Hay diferentes tipos de cantos. Básicamente se pueden cantar panxoliñas, ¿no? Que por decirlo de una manera son cantos donde o que canta expresa o súbilo hacia o neno o hacia o nacimiento. Eso que distingue unha panxoliña. Básicamente. Que os que non sabemos costos moitos distinguir unha panxoliña dunha xaneira, dun Nadal. O Nadal trata sobre todo do camiño da peregrinación que fixo a Virxen San José para encontrar sitio donde unha pousada onde parir, ¿no? Conta esa historia, un Nadal conta esa historia. Exacto. E unha panxoliña sería cando ti lle cantas de unha maneira para adorar. Exacto, por así decirlo, que ti cantas o xúbilo co que vas a facer un camiño ou estás diante do neno e cantas eso de vamos todos, tocamos la gaita, ¿no? Pasámolo ben, que bonito o neno. Ajá. ¿No? E isto sería, digamos, a primeira parte do ciclo, panxoliñas e os Nadales, de Noiteboa e de Nadal. O que imos escoitar agora é un canto de Nadal interpretado por un rancho familiar. Por un rancho familiar, que é unha expresión moi característica. Sí. A ver, explícanos eso, para que a xente se entere de que é iso que imos escoitar. Teño que decir que de todo o que falo, teño moita pasión. E podo decir que teño certa amistad con todos. ¿No? Porque foron moitos anos que estuven con eles e que tuveron a ben descubrirme algo que eu non sabía que estaba tan perto da casa. E esta familia era unha familia natural de Salvaterra, que ali eran conocidos como os da Obra, que tienen unha costume familiar que foron levando paulatinamente moi centrada no Nadal. Nadal con cantos e bailes. Nalgúns lugares esas tradicións foronse perdendo, noutros siguen vivas. Pero os máis vellos aínda lembran o divertido que era xuntarse para percorrer as casas dos veciños que os convidaban a beber e a comer ou lle daban o aguinaldo. Daquela todo se apreciaba e todo se agradecía. Iso sí, para xuntar algúns cartos que axudasen a levar mellor as necesidades que tiñan moitas familias, había que sair da aldea, percorrer moitos quilómetros a pé e ir parando para cantar e bailar en cada parroquia. Era habitual que xa desde moi cativos entrasen neses grupos chamados bandos ou ranchos de reis. Así, o Nadal era unha festa para todos, claro, pero para algúns era tamén un xeito de asegurar o sustento de algunhas semanas. Todo formaba parte desa tradición que, por certo, ia adaptándose a cada festa, porque non se cantan as mesmas cousas na Noite Boa e no Nadal que no Ano Novo ou en Reis. Todo ten o seu porqué e o seu momento. Bueno, que maravilla poder estar esta noite de Nadal contigo. Cantas cousas tendes aquí nesta zona en Nadal, non? Cantas manifestacións distintas, cantas tradicións musicais distintas. Por qué? Por qué tanta riqueza musical en esta zona, nesta época? Non sei, isto vende atrás, non só é aquí nesta zona, non? Galicia anteira está rodeada e está chea pretóricamente de manifestacións de Nadal, non solamente folclóricas, sino hai costumbres, mitos, lendas de todo tipo, non? E na zona, fundamentalmente, porque a zona, bueno, unha zona fronteriza con Portugal, no cal sempre está presente esa influencia. E logo, bueno, pues, supoño que ser tamén formar un pouco parte da cor. Hola a todos, qué maravilla.
maravilla poder encontrarnos neste alalá especial de Noite de Nadal. Veixo vos a todos guapísimos e con cara de fartura. Seguro que moitos de vos se botastes algunha panxoliña. É normal, porque o Nadal é unha etapa especialmente rica en tradicións musicais. De feito, dende uns días antes de Noiteboa ata despois de Reis prodúcese o que se chama ciclo de Nadal. Hoxe propoñemos vos facer un percorrido por ese ciclo e ir parándonos nas músicas, nos bailes e nas cancións propias de cada data. E ímolo facer desde o sur da provincia de Pontevedra. Porque por aquí, por Tui, Rebordáns, Guláns, Coruxo, as manifestacións de Nadal son fermosísimas. A xente antes e agora tamén o fai xuntabas en grupos chamados bandos ou ranchos. E saían polas noites a cantar e a bailar polos lugares, polas parroquias. Teñen danzas de citas, de arpos, de paus, con castañetas, teñen xaneiras, manueles, epifanías, imos ter de todo. E para non perdernos, imos necesitar a colaboración dun amigo, Xerardo Santomé, que leva moitos anos investigando e recuperando todo este tipo de tradicións. Así que temos de todo, estamos todos, podemos empezar este alalá especial de Nadal. Benvidos. O tempo converte os costumes en tradicións. E as xentes daqui de Tui e das parroquias cercanas das dúas beiras do Miño tiñan o costume de celebrar o Nadal. Al punto de medianoche, el Hijo de Dios nació. San José, al ver la Virgen, le llamó Doña Princesa. Tener tan buenos palacios y estar en esta pobreza. La Virgen le contestó, todo ayer era de humildad, pues el Dios lo quiso así, su querer lo complazca. Ángeles y serafines al punto al portal bajaron, y con músicas muy suaves al niño Dios adoraron. A los dueños de esta casa Dios le dé de...